Consello da Xunta de Galicia acordou a creación e cualificación da Casa do Chocolate de Teimén de Parada de Sil como colección museográfica. A aprobación tivo lugar no último Consello celebrado polo Goberno galego e supón a conseguinte inscrición no Rexistro Xeral de Centros Museísticos de Galicia. Esta decisión supón a posta en valor dun patrimonio de carácter industrial singular, tanto pola súa temática, o tratarse da elaboración dun produto de luxo na alimentación da época na que funcionou a fábrica, como pola súa ubicación no medio rural, lonxe de núcleos de poboación que facilitasen a chegada de materias primas e distribución do produto. Para o Concello de Parada de Sil, así como para o Consello Asesor do Espazo Museográfico, a decisión da Xunta supón o recoñecemento do traballo levado a cabo nos últimos anos, así como un espaldarazo para impulsar novos proxectos e iniciativas de futuro vencelladas ao mundo do chocolate e con distintos ámbitos da cultura. O camiño iniciouse no ano 2013 co acordo de cesión da vella fábrica de chocolate da familia Casares e a maquinaria da mesma, que abriu as portas ao público no ano 2015, despois dos traballos de rehabilitación levados a cabo polo Concello. O recinto converteuse moi pronto nun espazo vivo avalado pola afluencia de público que en datas punta chega a rexistrar máis dun 1.000.000 de visitantes ao mes.